Que tal, saudos? O BNG quere expandirse nas cidades de Galicia e para iso pon como exemplo Pontevedra. Hoxe visitou a cidade a voceira nacional do Bloque. De contado, escoitamos a Ana Pontón. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. Pontevedra foi escenario da primeira xornada de traballo municipal dos candidatos e candidatas do BNG das 7 grandes cidades para as vindeiras eleccións municipais. Pro Bloque, as súas son unhas candidaturas de futuro e pensadas para a cidadanía. Pontevedra foi a cidade elixida para comezar as reunións dos candidatos das 7 grandes cidades de Galicia do BNG e, estando en Pontevedra, o tema protagonista da xornada foi o modelo de cidade. Dende o Bloque dixeron e deixaron claro que teñen e sinten confianza e amor polo país. E que toda a nosa política ten moito que ver tamén co análise, co coñecemento, coa profundización da forma de entender a vida dos galegos. Nos temos un territorio determinado, unha forma de asentar unha población tamén determinada, tenemos un gran patrimonio material, natural e tamén inmaterial. Sobre todo hai unha cuestión que me parece absolutamente fundamental e é que nos temos amor por este país e especialmente confianza neste país, non? Lores dixo que claramente o seu partido, tanto en Pontevedra como no resto das grandes cidades galegas e vilas, deixa pegada e ofrece unha alternativa de futuro pensando na cidadanía. E de como calquer cidade das galegas, prácticamente todas teñen características importantes e a clave debe ser en que os nosos candidatos e as nosas candidatas saiban ofertar á cidadanía unha alternativa creíble, fiable, de futuro, non? Para os cidadáns que viven nelas, non? E neste sentido, eu sinceramente o penso así, que ten máis posibilidades de facer un proxecto axeitado ás necesidades dos galegos e galegas, pois é unha forza política nacionalista como o BNG, que analiza seriamente a realidade e que fai propostas serias de cara ao futuro. Para a líder nacionalista e voceira do BNG, Ana Pontón, o Bloque contará pros vindeiros comicios locais coas mellores candidatas e candidatos do país. Porque temos as mellores persoas para poder presentarlle á sociedade galega un proxecto claro, un proxecto de cidade ilusionante e que van a defender esa alternativa con todas as ganas, con toda a ilusión e con todo o traballo, porque nos confiamos nas posibilidades que hai neste país e sabemos que cando analizamos ben a realidade, cando poñemos en marcha políticas propias, vemos que os resultados son extraordinarios. Eu creo que o que consigue o BNG nos seus gobernos municipais e que quizáis o mellor escaparate pode ser Pontevedra, é un exemplo, non, de que temos un proxecto sólido, un proxecto que nos permite avanzar e un proxecto que realmente está apostando por mellorar a calidade de vida das persoas que vivimos nas cidades, non? Dende o BNG consideran que estas eleccións son importantes para o seu partido e para Galicia. Por esta mesma razón, van a por todas e sen límites. Si algo nos recoñece todo o mundo é que o BNG, cando ten capacidade para poder gobernar, os deixa pegada, son gobernos que dinamizan as cidades, que transforman, que melloran os concellos e, por o tanto, nos pensamos que é importante, non, que nestas eleccións municipais demos un paso adiante, saímos con ánimos renovados, non, para enfrontar o reto das eleccións municipais, non nos poñemos límites, imos a por todas nestas eleccións porque pensamos, bueno, pois que neste momento somos a mellor alternativa para as persoas que queren transformar en positivo as cidades. Unha primeira reunión que tivo como escenario Pontevedra, un espazo onde o BNG deixará pegada ou igual, tal e como dixeron nesta xornada, que moitas outras vilas onde goberna o Bloque, un partido que sempre o fai, dixeron, pensando na cidadanía e no seu benestar. O paro subiu en Pontevedra no mes de setembro. A provincia conta con 260 persoas paradas máis en relación ao mes anterior, un incremento que segue a tónica xeral do resto do Estado e tamén de Galicia. O sector servizos cae en picado e mantense a construción, o sector agrario e tamén o industrial. O que máis lle preocupa aos sindicatos é o sector da hostalería. Primeiro porque é un sector moi atomizado e que, bueno, que o que temos é que cando chegan os datas estivais pois hai un incremento moi importante
pero con contratos pois temporais. E tamén se ve nestes últimos datos que vemos que a provincia de Pontevedra é aquela que ten os peores datos de contratación indefinida. Cando as outras provincias están sobre un 10, un 11%, nós non chegamos nin ao 8%. Entón, isto significa pois a precariedade destes sectores e a dificultade de coller e de conseguir pois unha estabilidade laboral. Os novos 260 parados da provincia de Pontevedra supoñen un incremento do 0,41% e sitúa a cifra xeral de parados en 64.261 persoas. En termos desestacionalizados, o paro descendeu en 8.937 persoas con respecto a un ano antes. En relación a setembro do 2017, o paro reduciuse na provincia de Pontevedra nun 12,21%, o maior descenso das provincias galegas. En Galicia, setembro pechouse con 166.320 persoas demandantes de emprego, 1.896 máis que en agosto, pero 17.737 menos que un ano antes. A nivel estatal, o número de parados registrados nas oficinas dos servizos públicos de emprego subiu en setembro en 20.441 persoas en relación ao mes anterior. Bueno, pois o paro é un dos temas que máis preocupan na rúa. Hoxe Canal Rías Baixas quixo coñecer a importancia que a cidadanía de Pontevedra lle dá esta materia. Entre os enquisados, a maioría consideran que os políticos deben poñer as pilas a prol dunha política activa de emprego que xere postos de traballo de calidade. Para un sí es moi importante. Que sea mayor ou menor, para mí es importantísimo. ¿Por qué? Os políticos deberían poñerse máis as pilas nesa materia. Hombre, sí. Para mí es un eje fundamental a la hora de que una economía funcione. O sea, vosotros no vais a tener pensiones si no hay gente trabajando. O sea, el hecho de que la gente... Y además, luego tenemos el paro de larga duración, que es penoso. ¿Qué quieres? O sea, eso para mí es una prioridad en el país. El paro, bueno, pues no sé, al final es un problema importante del país y, bueno, pues nos afecta a todos. Debería ser unha prioridad. Hombre, por supuesto. Pois moita, porque se está xente parada, lóxicamente non se move a economía, penso eu, va. Pues la importancia del paro es que también hay mucha gente que no quiere trabajar, hay poco trabajo, pero yo pienso que también hay mucha gente que no quiere trabajar. Están cobrando el paro, están los familiares alimentándose y mucha gente, pienso yo, que no quiere trabajar. Unha prioridade hacia as persoas que non teñen traballo, desde logo. E pregunto, os políticos a nivel nacional deberían poñerse as pilas nesta materia? Pois sí, señora. Por qué? Bueno, hombre, porque están pasivos totalmente. Bueno, se não há oportunidade de emprego, o que hacemos sem trabalho? Creo que o paro nos ajuda enquanto encontramos algo. Por supuesto, para mí es lo más importante de todo. Crear trabajo para los jóvenes, igual bajar un poco también la edad de jubilación para que así las nuevas incorporaciones puedan cuanto antes entrar. Por supuesto, debería ser unha prioridade, pero claro, os políticos xa se sabe. E a xente vota quen vota, entón, pois iso. Mais actualidade, a Policía Nacional celebrou hoxe a festividade do seu patrón, os Anxos Custodios. O acto tivo lugar no auditorio da Fundación. Alí o comisario xefe da Comisaría de Vigo deixou patente que Pontevedra é unha cidade segura cun índice de criminalidade por debaixo do habitual. Festividade dos Anxos Custodios, Día da Policía Nacional, un acto que tivo lugar nesta xornada no auditorio de a Fundación, un acto onde tivo a palabra o comisario xefe da Comisaría de Vigo, xa que a nova comisaría de Pontevedra aínda non tomou posesión do seu cargo. Miguel Teijeiro dixo na súa intervención que dentro do plan estratégico da Policía Nacional a violencia de xénero ten un papel fundamental. Pero este plan estratégico, de forma destacada, pone especial énfasis en la protección de aquellas personas más vulnerables dentro de nuestra sociedad y en especial de las mujeres víctimas de violencia de género. La Policía Nacional está realizando continuos esfuerzos en este sentido, reforzando los grupos especializados en el tratamiento de esta lacra que nos azota y programando una formación constante para ello, manteniéndonos alerta mientras exista una sola víctima. Ademais, o comisario tamén quixo poñer sobre a mesa outros plans específicos da policía que teñen bons resultados. Mellorar e incrementar os contactos da Delegación de Participación Cidadá con centros escolares, con colectivos sociais, con asociacións de veciños, organizacións empresariais e institucións, ben motivados por demandas concretas ou ben a través dos distintos plans operativos establecidos pola superioridade, como a prevención
represión do tráfico miúdo de droga na contorna de centros docentes, ou o plan director, no que se enmarcan as charlas en centros escolares sobre acoso, riscos da internet para rapaces menores, das que se beneficiaron máis de 4.500 alumnos de Pontevedra no pasado curso. En relación á seguridade, o comisario deixou patente unha vez máis que Pontevedra é unha cidade segura. Pódese afirmar que Pontevedra é unha cidade segura, cunha taxa de criminalidade moi por baixo da media nacional, e isto non sería posible sen a contribución e apoio da Xudicatura, da Fiscalía e da colaboración cidadá, da boa disposición tamén dos sindicatos policiais nas súas demandas de mellora das condicións de traballo dos compañeiros e da coordinación e cooperación de outros operadores de seguridade, como a seguridade privada, a unidade adscrita da Xunta, a Policía Local e a Garda Civil. Un acto onde non estivo presente nin o alcalde, que tiña reunión do partido en Pontevedra, nin ninguén do goberno local. No ámbito político, contou coa presenza do líder do PP e de Ciudadanos en Pontevedra. Convocados polos sindicatos Comisións Obreiras e UGT, medio cento de persoas xubiladas, acompañados por delegados sindicais, concentráronse hoxe ante a subdelegación do goberno en Pontevedra. Reclaman a viabilidade do sistema público de pensións. Comisións e UGT manifestaronse esta mañá ás portas da subdelegación de Pontevedra co fin de demandar un sistema público de pensións e de calidade. Un sistema onde, dixeron, aínda queda moito por mellorar. É o futuro, a viabilidade do futuro das pensións. Nós queremos que as pensións sexan seguras e dignas. Como se logrou desde o ano do Pacto de Toledo, cando se firmou no ano 95 hasta aquí. Que fixeron que despois dunha crise terrible, unha crise que sufrimos todos os españoles, os 9,5 millóns de pensionistas prácticamente apechugaran e sacaran adiante as familias, donde os seus fillos e netos e todo que había perderan os seus postos de traballo, perderan as súas vivendas, que as tiñan hipotecadas e quedaron os fondos buitres con ela. Sin embargo, para nós non había nada, pos pensionistas non había nin pos traballadores. Unha concentración onde deixaron claro que o 30% dos fogares se sustentan cos ingresos das pensións e un acto onde tamén deixaron patente a necesidade da creación dun bono social. Tamén queremos que non deixa de ser para as familias menos favorecidas cos ingresos que teñen un bono social que acolla as enerxías tanto de electricidade como gas, cidade como butano, porque agora que xa nos vai vir pronto o inverno, eso supónse unha cantidade de diñeiro moi preocupante nos gastos que fan. Dende estes sindicatos teñen claro que continuarán coas súas reivindicacións na rúa ata que consigan o seu cometido e se confirme un sistema público de pensións e de calidade. Ante as declaracións realizadas polo goberno local debido á situación da auga da cidade, dende a Asociación pola Defensa da Ría consideran evidente que a primeira medida será exixir á empresa Ence que, mentre se manteña a situación de escaseza de auga, restrinxa o gasto deste ben, o mesmo que, de continuar, paraliza a produción. Na plataforma consideran fundamental que dende a administración pública se potencien políticas de consumo responsables entre a poboación. Para isto consideran tamén que as administracións deben ser as primeiras en actuar limitando o gasto de auga naqueles servizos comunitarios que poidan ser menos necesarios ou tomando decisións que eviten, na medida do posible, ter que tomar medidas de restricción no servizo de auga ás persoas. A Policía Local de Pontevedra detivo a 6 persoas na fin de semana por diferentes delitos, unha delas un home de 40 anos por un presunto delito de violencia de xénero. As outras detencións foron por intento de roubo dunha motocicleta, roubo dun bolso nunha cafetería da Rúa Michelena e presunto delito de tráfico de drogas. Ademais, os axentes colaboraron na detención de 2 persoas que sorprenderon no interior dun salón de peiteado. O nivel de auga do río Lérez comeza a ser preocupante. A falta de chuvias no mes de setembro e as previsións para este comezo de outubro fan que a altura do caudal do río sexa de 2,47 metros, un dato lixeiramente superior ao de 2017. Polo de agora, Pontevedra seguirá tirando da auga do río para abastecer o municipio e a concellos da contorna e dende o goberno local fan un chamamento ao consumo responsable.
Pontevedra instalará un gran mural na rúa Eduardo Pondal fronte á ponte da Avenida de Vigo para recordar a escritora María Vitoria Moreno. O deseño é de Tania Solla e será executado polo Correo do Vento. Está previsto que o pintado comece o vindeiro 14 de outubro. Ademais, o 22 de novembro, cando se cumpren 13 anos do seu falecemento, editarás unha tirada de selos de correo para coleccionistas. Así poñemos o punto final a este tempo de noticias en Canal Rías Baixas. Segue a actualidade, xa o saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, no Facebook e no Twitter. Vémonos mañá. Adeus.